Esta gaita é unha gaita especial que se chama a gaita peregrina. Recorreu o mundo en 2009. E agora hoxe estamos en 2019, fai 10 anos desde a primeira marcha mundial pola paz e a non violencia. O 2 de outubro iniciouse a segunda marcha mundial. A Asociación das Hortas do Valdefeáns adheriuse a esta iniciativa, fixo este xantar solidario para que todos puiderades vir a disfrutar desta xornada. Pois vamos a facer o sorteo dos libros. Os nenos van a ler o conto que elexiramos para ler e para reflexionar hoxe sobre a paz. Despois do conto, os que queirades, vos invitamos a unha pequena mesa redonda donde, digamos, que vamos a falar sobre este tema, sobre a paz, sobre a non violencia, sobre a situación da violencia no mundo, de si nos podemos facer algo en este aspecto, de si nos podemos concienciar, facer, o sea, levar unha vida, digamos, que non violenta, máis solidaria e generosa cos demais. Gracias por, ademais, a Hortas de Feáns poñer a súa festa de anual da colleita dentro do marco da Marcha Mundial pola Paz e a Non Violencia. Estamos a vivir nese marco unha iniciativa das Hortas de Feáns. Muchísimas gracias, esto es una iniciativa maravillosa, sea de amor, porque ten cariño, ten cuidado, ten moito amor, eso es genial. Moitas grazas, amigos. Moitas grazas a todas as organizacións que se inspiran e que queremos entre todos cambiar o rumbo de este mundo que está en crisis e que a violencia é claro que xa fracasou fai moito tempo.